Non ves aquí como recortaban igual cosas aquí do romano, recortaban para facer os sillares. E pois aí vemos as cuñas que iban por a capa delgada, igual co dos petroglifos. Aquí. Ves as cuñas, onde metían as cuñas. É que mandaban. No contacto, só lle interesaba o delgado, a capa delgada. Isto tamén é igual co que estivemos vendo en Córdoba. Da mesma época, mesmo todo. Pasa que estes son conglomerados consolidados. E aquí o que consolidou foi o óxido de cerro. Por eso este color tan oscuro. E depois nós utilizámoslo durante toda a historia pois para facer as partes nobles dos edificios, os escudos que vimos, en esta pedra, esta, e generalmente utilizaban o que é a zona de arenas, que é esta, a máis delgada, vedes? Que é onde lle metían as cuñas, pois para baixo xa está de canto rodado, xa é máis difícil, máis para labrar, entendes? Máis dificultoso. Entón buscaban sempre esta capa, que é a que utilizaban os prehistóricos para facer os petroglifos. Os naturalistas, que son os que aparece a figura humana, os animales e todo, escenas de caza e todo isto. E depois están os geométricos, que son os que predominan máis en todo tal. Os motivos naturalistas son os da costa, a zona do Lérez e todo por aí. Ese aí xa onde... Pero depois no resto de Galicia, incluso aquí na zona de Astorga tamén aparecen. E aparecen pois, as representacións que son as geométricas. Chámanlle geométricas porque tampouco son, xa ves, os círculos con puntos, cazoletas, rayas, pero non sabemos moi ben o que queren representar. Porque mirades para aí, é un cacao de rayas e de tal que non hai manera de... Hai cantidad de teorías que dice que son as estrellas, que son o firmamento e tal, pero bueno, eso queda así no mundo un pouco... Sí. E cada un ten a súa idea. Claro. E depois temos outros petroglifos aí arriba, que non vamos a ver.